Somos quen? Radio Galega. Pois xa estamos aquí de novo, amigos e amigas. Hoxe temos a xente con nós de Bella Escola. Eles teñen como eslogan, ou polo menos así aparece na súa página web, me gusta moito, aprende, crea, imagina, simplemente exprésate. É realmente o que se fai, o que está facendo moita xente coa cultura urbana, e diso imos falar. Ahí está sonando a música de DJ Mil, de Rubén Varela, que está aquí con nos esta mañán, e tamén está Pablo Castiñeira, que é xerente de Bella Escola. Hola Pablo, que tal, bos días? Hola, bo día. Hola Rubén, que tal, bos días? Tal, Cando vas sin traxe de superhéroe, eres Rubén ou sempre eres DJ Mil? Bueno, un pouco das dúas. Un pouco as dúas cousas. Bueno, que ben soa isto, que envexa aquela sesión que vos fixestes con Vituco Neira, Teño que falar con él a ver que fíos move él para que se poda facer ese tipo de unha sesión increíble que además está na web, te la colgada a ti, ¿no? No te YouTube. O sea, está o vídeo. O vídeo. Graváramos un pequeno vídeo, resumo de toda a sesión. Sí. Estivera moi guai, verdad que estivera moi guai. Impresionante, bueno, un saúdo a Vituco, bueno, cando se levante, como a todos. Que deixen recado. Como a todos los músicos. Bueno, falemos de cultura urbana, falemos de Bella Escola, todas as cousas que abranguedes, pero antes, para ir explicando a xente, sabes que a Radio Galega escoita todo o mundo, Pablo, así que haberá xente que sabe o que é a cultura urbana e xente que non ten nin idea. Para ti, que ven sendo isto da cultura urbana? Pois, bueno, para min e para nós, todo o equipo de Bella Escola, entendemos a cultura urbana como todas aquelas disciplinas culturais que se desenvolven no medio urbano, na rúa, non? E que, bueno, teñen un matiz propiamente xuvenil, non? Son os propios rapaces os que se encargan de dar a coñecer todas as novas tendencias de deportes e de disciplinas artísticas e culturais que non están regradas. Por exemplo, temos o de breakdance, non? É cultura urbana, e non é un deporte regrado, simplemente é un deporte ou un baile que se fai na rúa e que o practicaban pois xente xoven, igual que o skate e todo isto. O breakdance foi unha das primeiras representacións de cultura urbana que chegaron a este país, que co do skate. Eu creo que máis ou menos deberon ser finais dos 80, pode ser cando empezaron a chegar ao medio dos 80, e agora mira ti, todo iso en que se converteu, non foi unha cousa que pasara co tempo, senón que foi a maiores, non? Eu falo de finais dos 80, sí, creo que foi cando vin facer eu por primeira vez breakdance, cos cartóns no chan, na Avenida Florida en Vigo, retirados nunha esquina, porque realmente, claro, os miraban raro, que fai esta xente. Bueno, breakdance é un dos pilares, non? Sí. Pero hai máis. Sí, a ver, podemos diferenciar, non, os que son propiamente da cultura hip hop, que ven sendo pois o breakdance, o DJ, o turntables, non? Despois temos o MC, que é a parte cantada, o rap, e o graffiti. E, bueno, tamén podemos engadir o beatbox, os sons vocais, non? Entonces eso engloba unha cultura pois americana que chega aquí a Europa, pois eso que falábamos, casi máis que a finais a mediados dos 80. Sí. Está moi presente na película Beat Street, onde se pode ver xa graffiti nos trens, pois esa batalla mítica de breakdance no Roxy, que todavía funciona, a discoteca de... Lembraba eu, agora que falo, efectivamente, mediados dos 80... Vivía, Carlos vivía. Sí, eu xa vivía. Había un programa musical, daquela facíanse programas musicais nas teles que ocupaban unhas franxas vespertinas de 7 a 8 da tarde, de 6 a 7, que se chamaba Tocata. E en Tocata había unha sección de breakdance, de duelo de breakdance, e efectivamente iso foi polo ano 85, 84. Temos algún compañeiro que pasou por ese... Que me estás contando? Por Tocata? Sí. Para bailar aí? Pero sí. A ver, nos realmente o grupiño que nos temos de break é de Noia, non? Sí. E curiosamente en Noia pois o breakdance se practica desde, pois igual que nas grandes cidades, aínda que sexa un pobo,
Pois eu creo que incluso se leva practicando desde antes de que se facera xa en Vigo. Sí, seguramente. Temos xente xa con fillos, con familia numerosa, traballando en Suiza, que se foron xa fai anos, e que empezaban a bailar xa antes incluso de levar o baile ao chan, facendo o que era popping, no? O robot e todo isto, no? Que é por onde empezou todo isto, no? Depois xa foron ao chan e foron surxindo diferentes variantes o espectro tamén dentro de baile. do que é o mesmo tipo de baile. Pois que falamos do breakdance xa que temos aquí a Rubén turntable. Turntable. Eu ia che preguntar, Palabra impronunciable. Tiña aquí buscado aquí que turntable que Eu a día de hoxe non sei pronunciarla correctamente. En serio. turntable, pero Sí. que ven sendo a que se refire? O turntable é a palabra inglesa para chamarlle o plato. Entón, o turntablings é a palabra que se inventou para falar da disciplina que utiliza o prato como se fose un instrumento. Vale. Exactamente, o O scratch. scratch, non? Tamén coñecido. O scratch é algo específico dentro do turntable ou é o mesmo? É unha das partes. É unha das partes, vale. É a parte a máis coñecida, porque de feito, calquera persoa de idades moi variadas, cando ve un plato, o primeiro que fai é botar a man. Sí. E facer así chiqui. Sí, porque é unha pasada, quedou eso como... A xente Foi que o máis. entenda, por se non o coñece, iso o de mover o plato, o disco, mentre se pega a agulla, está soando, non? Exactamente. Que o intentas facer ti, queda horroroso, pero despois o fai DJ Mil e dices alucinante. Estás facendo ti e rayas o disco, pero que pasaba antes, sabes? Cantas agullas rotas. Cantas agullas, cantos vinilos de Michael Jackson dos Ahí pais, estamos. cantos, sí. Cantas mini cadenas rotas, sí. Porque ti empezaches así, con Home, esa claro, home, claro. e tratando de imitar, non? O que vías Claro, na tele. sí. Canta bronca. A miña nai foi o meu primeiro patrocinador, sin duda. Pero que di Michael Jackson di tamén, pois eso, Perlita de Huelva ou Bueno, Michael Jackson era Mocedades, Mocedades Sí, tamén, xa da igual, é non? moito de scratching, Mocedades. É curioso, porque son músicos. É tanto que son músicos, non? Pero utilizan moitos samplers que son cousas Sí. homenaxes, en todo caso, non? Coller cachiños outras Sí, cancións para bases- crear bases para ir rítmicas, non? A idea compoñendo. básica é eso, tratalo o plato como se fose un instrumento musical, non meramente como un reproductor pasivo de música. Non é un instrumento, obviamente, pero a cuestión é esa, tratalo como tal. Mediante o scratch, o beat juggling, body tricks, que son todo un abanico enorme de trucos que hai hoxe en día. Dende 86, que foi o primeiro scratch que se veu facer na tele, en TV, ata agora, hai unha evolución enorme, Claro. enorme. Como todas as disciplinas realmente dentro do hip hop e da resto de culturas urbanas. O skate, por exemplo, non pertence en sí ao hip hop, pero é unha disciplina urbana porque se practica na rúa. E ademais que aburrido sin música. Bueno, como surf. sí. Vou facer surf, digo, non está música. Sin música non é o Sí, mismo. bueno, o que pasa é que non no é o surf é mismo. máis complicado, É máis xa cho digo, Bueno, que non no lo sei. Japón aí Non lo o sei. loro, Digo, que está pero- todo mezclado. Sí, Está todo sí. mezclado. De feito, o graffiti que as veces que teño visto eu con música mola máis, é Mola máis divertido, como máis completo. Isto que ten Skrillex que toca así como teclas que Eso será un controlador MIDI. é un controlador MIDI. Digo porque os que vexan o vídeo cando que estás con Bituconeira está rodeado dunha aparataxe aí que eso parece Sí. o Enterprise. A orquesta... Pois un home orquesta do Sí, século sí, XXI, sí. orquesta. Bueno, en Bella Escola o curioso o que fixestes foi organizar dunha maneira dirixida, con criterio, con mestres como Rubén neste caso e outros tantos máis para tratar de darlle forma a todas estas ambicións ou ansiedades que ten e levarlo a sitios, non? Eso é o que facedes realmente. Sí, a ver, nos collemos, entendemos que todas estas culturas urbanas teñen un componente creativo moi importante, onde cada un pode expresarse a través da música, da pintura, do baile, non? Ou mesmo da práctica deportiva, dunha maneira libre, é dicir, sin ter que chegar a ningún rendemento, por o que falábamos antes, que non é nunha federación, e non te tes que pechar pois nun polideportivo ou nun sitio regrado para ter que facelo, podes quedar cos teus amigos en calquera lugar, simplemente facelo por pasalo ben, non? Bueno, claro, lóxicamente, pois sempre queres mellorar, sempre compartes cos compañeiros o que vas aprendendo, e hai pois un movimento, ademais hai unha tendencia, nos falamos
sociolóxicamente falando, dunha deportivización dos espacios urbanos. Non, realmente é verdade que os rapaces cada vez escapan un pouquiño máis dos deportes clásicos que se fan en sitios pechados á rúa, e por eso surxen novas tendencias, non? Claro, estou pensando nunha reportaxe que ven aí nada dos skate parks en España, alucinante, que increíble. Canto skate park hai por aí? Unha pregunta. Bueno, canto enxendro hai por aí de skate park. Bueno, despois falaremos que vostedes que levades a... Que abre unha pregunta, señor. O parkour tamén entraría dentro deste tipo de disciplinas. Sí, o parkour que é unha cousa que o mellor xente non coñece, é un xeito de facer percorridos dando saltos a través de orografía urbana, por explicarlo de algún xeito. É dicir, ti pasas dun banco a unha zona onde tes, pois non sei, un pouco máis alta, onde pode haber plantas, ou non necesariamente, pasas dun muro a saltar a un banco sen tocar o chan, por dicirlo así, non? A peli Yamakasi que puxo de moda. Como sería unha gincana, non? Unha especie de gincana urbana. Gincana xa é unha palabra un pouco máis é complicado. Sí. Non, a ver, realmente pasa como con aeróbic, con todas estas disciplinas que salen do aeróbic, que é básico, e que pois podes ver zumba, hai modas, hai de todo, non? Hai un pouco realmente o parkour lle chaman, se autodenominan traceurs, non? Son os que se desprazan, o arte do desplazamento, non? Lóxicamente no ámbito urbano. Nos, bueno, coñécese que antes había o que era a ximnasia natural de Ebert, que era pois simplemente antes de meter a ximnasia nas escolas, pois se practicaba pois saltando as vallas, todos estes mobiliario urbano. Era maneira porque non había espazos para facer tal. Logo se meteu na educación física e nos polideportivos e todo eso, e agora o que está de moda é volver outra vez ás orixes, e que os rapaces pois poidan non ter limitacións a hora de desplazarse. Claro, suben casas, casetos, baixan bancos. Bueno, é unha expresión de liberdade de poder desplazarte por onde queiras e como queiras. Con cuidado, que vexo por aí moito arriscado. Claro, todo isto respectando o mobiliario, todo claro, o que decir, efectivamente o único problema é ás veces toman riscos bueno, excesivos, non? Sen proteccións que dice madriña. Bellaescola.com, digo para que nos vayan seguindo, aí están os teléfonos de contacto, todas as ofertas que tedes, hai moitísimas cousas facedes, pero a verdade é que tedes unha oferta grandísima de obradoiros, de diversas maneiras, e incluso o que chamades a xente que vos propoñan cousas e que vos creades, confeccionades o seu propio o que necesita, non? Ou darelles ideas. Onte foi en Valdoviño, como exemplo, que foi o que pasou ali? Pois mira, en Valdoviño estamos participamos no que é a programación de verán, con outras moitas actividades que leva a cabo o Concello. En este caso, pois xa viñamos facendo fai unhas semanas obradoiros de beatbox puntuais, algún obradoiro de breakdance, inclusive de graffiti. En esta ocasión, pois ali na esplanada que teñen cerca da praia, aproveitamos a ocasión para dar un obradoiro de skate. Montamos tamén o skate park, damos a posibilidade tamén de que os rapaces que xa controlan un pouquiño tamén teñan ali espazo para montades vos o propio skate park, unhas rampiñas, unhas barandillas, algún módulo. Sí, porque como intentes facer skate, algún dos que se montaron nos últimos tempos non, hai algún que xa ten 10 ou 15 anos que te tiras como no patín de aí, xa pode ser, como se chama o campeón do mundo de skate? Pois agora mesmo non sei. O de toda a vida, como chamaba aquel que sañou os videojuegos? Bueno, está Ronnie Mullen, está Tony Hawk, que son se tira por ese, descalabrase seguro, porque a verdade que non sei que nos facía nin que nos pensaba. Seguramente había boa intención, aqueles skatepark, pero é imposible tirarse de aí, en suicidio. Hai un mobiliario urbano que se ten que manter, é dicir, ten que ter, non se fai e queda aí, lle chove encima e todo, acaban oxidándose, o chan acaba estropeándose, a madeira hincha. Eso é tamén. Despois acaba sendo máis perigoso patinar aí que fora, non? E xa falas dos de madeira, hai de todo. Eu recordo dos de formigón, directamente, ainda hai pouco. Recordo os grandes, aqueles que había na praia de Sabino onde eu vivía. É verdade, Sabino tamén os houbo, si señor. Supoño que ainda están aí tempo que non paso por ali, pero bueno, era formigón, que non era, hai que ter cuidado. O seguinte na Peregrina en Bertamiráns. Sí, o próximo 8 de agosto vas estar aí tan saibo. No, porque ese día estou no Brincadeira, no Festival Brincadeira. Estás salindo Brincadeira. Por incompatibilidade. Pero mellor, non? Que haya incompatibilidade, eso que van chamando, non? Home, que hai chollo, está claro, pero
prefería estar en todo, obviamente. Pásanos a todos, A poder ser. non é cousa túa só. Se pudera ter diversificación Sí, molecular, sí, o que sí, falaba de Claro, a antes. disocia- Para poder... Eu tento a disociación molecular, pero xa é complicada, é complexa, a mí non me Teremos, sai ainda. teremos outro compañeiro. O sea que estás no brincadeira no cartel. Sí, A que hora estás? estou o día 8 con García MC, que tamén colabora con Bella Escola, Benres, que te crío, Benres Sí, 8, sí, este que grande. Benres. e o sábado 9 eu solo. Moi ben. Que grande García, rapeando en galego, Sí. Qué Aparte con Bella Escola estuvo moi guai porque leva moitos anos, creo, non sei exactamente cantos, pero facendo unha labor moi chula con todos os rapaces de institutos, na propia rúa cos talleres. Hai unha cousa que me gusta moito de todo isto, de velos aquí, de que expliquen todo isto, é quitarlle tamén un pouco un matiz ás veces pexorativo que tiña todo isto. Isto é así. Sí, sí, É sí. dicir, é un rollo de isto Sí, estás sí, na sí. rúa e tal, estás mala xente. Con esa porque- voz, ademais, Sí, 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 porque non, pero que non digo todo o mundo, pero sí que había un certo pozo aí de, bueno, isto son cousas que fan estes gamberros, non? Sí, Que sí, me sí, diría sí. moito. Non, quero dicir, paso o tempo e vese que o É xeito todo máis de facer contrario. deporte, de expresarse artísticamente e de moitas veces tamén atopar un futuro profesional en todo isto, como é o voso caso, non? Que tamén é algo que está moi ben que se visibilice. DJ Mil, onde te podemos ver? Estás de residente? Estaba ata fai pouco na radio. Ahora de residente no, estamos pensando en empezar a organizar festas en outro Vale. local, que xa iremos dicindo. Sí. Polo de agora, Para verte no o seguinte, ese que dixemos antes. Sí. Na Brincadeira. Bueno, estaré un pouco antes en Portugal. En Portugal? Sí, 8 e 9 no Brincadeira, o 12 nas festas da auga. En Portugal onde vas? Non me acordo ben o nome do pobo. É o norte, Gerge, ou no. Bueno, non me acordo Non te ben, preocupes, non me onde acordo podemos ben. seguirte aparte de Bella Escola? Facebook, na web de Bella Escola. Unha página web aí toda a información, verdade, tamén. Temos unha ligazón para todo o mundo que o saiba, no Facebook do Club Somos Quen, vale? porque é realmente alucinante, a verdade que está fenomenal. Moitas grazas por vir a vernos, vale. Esto será todo carísimo, verdade, Pablo? Cada vez que os obradoiros, todo eso será un gasto tremendo, Pastón, ¿no? non? Isto teñeno na man, e só querer facelo E nada máis, non? Sí. Así que a todas esas asociacións, esa xente que está buscando contidos, concellos, programadores culturais, que isto tamén existe, que Sí, están claro. aquí, que teñen, xa os escoitaron, non? Pero está todo moi pensado, moi contrastado e ademais fano a carta. Por lo tanto, interésense porque vale a pena. www.bellaescola.com. Graciñas por vir tamén a ti, A Pablo. vos. E Un moita millón, sorte. Grazas. Grazas.